Cunha requinta como esta comezou a lenda de Ramiro Villamor, o gaiteiro de Santo Xusto. Empezou tocándolles cunha frauta que non tiña gaita, logo foi a pedir unha prestada para o día do final da festa e logo xa comprou unha e así seguiu a vida. Percorreu a comarca da Ulloa e a provincia coa súa música e os seus fillos, que aínda recordan algún momento con algo de medo. Pasando a ponte das Augas se chama, fomos tocar a Frádegas, entonces había unha crecida impresionante. Entonces cando viñamos de volta, colleume encima do bombo, este bombo además está aquí, este da mao que é a foto que leva o disco. Agora, algunha das cancións que tocaba o gaiteiro de Santo Xusto recóllense nun disco reinterpretado polo seu neto. Pequena selección de un repertorio onde poñemos en voz de David de Salvado, Chisco Feijóo, Germán Díaz, Pepe Bamonde, repertorio do que el facía habitualmente para aledar as festas da comarca. Ramiro Villamor converteuse nun referente para a música tradicional e para a súa familia, que seguiron os seus pasos. A maior grandeza para mí é a ilusión que creo en toda a comarca, na posguerra, nos tempos complexos, e despois na familia este cariño e amor hacia a música galega e sobre todo tamén hacia a nosa lingua e a nosa cultura. O Centro de Artesanía e Deseño da Deputación de Lugo acolleu a presentación deste disco que apoia a cultura galega. Se non se promovera a cultura, se non se promovera o folclore, non podería haber tampouco artesáns que fabricaran instrumentos e que traballaran, que tiveran un medio de vida para precisamente traballando na recuperación da cultura e da tradición. Unha emotiva homenaxe na que familiares, amigos e veciños de Lugo e da Ulloa encheron o central.